Nos últimos comentarios que tiña por aí, varias persoas decían, porque ti és unha persoa moi formada, és unha persoa con moitos coñecementos. Eu quedei así un pouco, porque temos a idea, non, da persoa formada como unha persoa con moito capital simbólico académico. E acordeime de Ortega y Gasset. Ortega y Gasset ten o concepto home-masa. Home-masa non fala diso que eu si que uso a veces, digo, é que a masa é ou unirte á masa ou sair da masa. Home-masa sería a persoa que non se percibe a sí mesma diferente da grande maioría. Ortega y Gasset estaría falando da responsabilidade individual e tamén da percepción individual de cada persoa. Fronte ao home masa estaría o home noble, o home excelente. A mí gústame moito de home noble, porque cando el fala de excelente, unha vez máis, non fala dunha excelencia académica, nin con eses capitais simbólicos. Para diferenciar formación excelente daquel campo académico, que creo que é unha cousa que era innegable naqueles principios do século XX, que esa formación, ese acceso a estudos universitarios, a propia alfabetización, porque falamos de tempos en que moita xente non sabía ler e escribir. E iso, si, era excelencia, e si era formación. Pero Ortega y Gasset xa falou doutra formación e doutra excelencia, ese home noble. E dixo algo así como a que o home noble, a persoa noble, porque eu non son un home, que son unha muller, a persoa noble non se sinte superior ás outras persoas, porque non se compara cas outras persoas, senón que se compara co seu propio ideal de si mesmo. E aquí entra a formación. Se me din, ti és unha persoa moi formada, podo dicir, eu si, son unha persoa moi formada niso o que se refería a Ortega y Gasset. Eu non teño capital simbólico académico, teño capital simbólico de pacotilla, se vos queredes, é dicir, o capital simbólico que eu podo cambiar por cartos, pois si, é de pacotilla, funo aprendendo sobre da marcha, traballei en departamentos comerciais e sabemos como mudou o mercado, isto unido á digitalización, fixo que moitas persoas, dá igual o que tivesen estudado de orixe, vivimos nunha adaptación continua a un mundo onde cada ano que ti pasabas nunha compañía, o mundo e o mercado cambiaba o suficiente para que a túa formación fose continua e moita dela autoformación. A parte da propia compañía que te podía formar, pero non me quero liar con isto, vale? Porque ia adaptando todo o seu sistema, mudando incluso os departamentos, creando novos departamentos continuamente, con persoas que tiñan que acceder a eles, todo máis. Había unha autoformación que era ti estar todo o tempo implementando novas formas de moverte con todo isto que chegaba. E iso eu teño. É unha parte que si podo capitalizar. Pero eu gústame a idea de Ortega y Gasset, porque creo que o campo académico tamén acotou a posibilidade de que as persoas fagan un investimento maior en si mesmas. Para esa excelencia,
como a ser humano. Ortega y Gasset decía que un dos perigos da sociedade é que esa excelencia humana deixase de ser o referente e o referente fose en realidade un home masa, que non se diferencia dos demais. Volvo ao académico. Houve un momento que hai un acceso masivo, vamoslle chamar, á universidade, e daquela chega o novo home masa. Carreira universitaria, un mestrado ou dous. Eu que sei, traballo en investigación, xa está. Xa o ten todo. E representa o que nun tempo foi excelencia, pero deixa de ser excelencia. E cree ese home, esa muller, esa persoa, di, xa está, eu teño isto. E logo ves, porque o ves a veces na linguaxe ese clasismo, non? Porque ti que és, non? Para dicir tal cousa. E cando din que és, parece que che piden capital simbólico do que o poder, porque ademais todo isto, o sistema educativo, depende do poder. É o poder quen determina que sí, que non, e parece que che piden isto. E Ortega y Gasset diría que era un perigo se as persoas con pensamento crítico, esa persoa noble que busca, non? Que aqueles valores morais polos en práctica, deixa de ser referente. El plantexouno así. Deixa de chamarse a iso excelencia, e esa persoa que non se diferenza das outras comeza a ser o referente. A rede, na miña opinión, non digo que cause isto, senón que isto, que Ortega y Gasset sabía como pode chegar a pasarnos isto, amplifica e acelera. Chega alguén, fai un contido, o propio TikTok di, mira isto está viralizando. Se ti fas isto, vas ter moito éxito. Acabamos tendo de referentes eses home igual, ese home masa, que din o mesmo, de cada un na súa maneira, que teñen os mesmos capitais simbólicos, e iso é referente. O home masa, según Ortega y Gasset, sí, sería alguén que se compara cos demais. Eu que teño? Eu teño isto, este capital que podo acreditar, que fala da miña excelencia. Sí? Por exemplo, no académico é moi claro. A miña excelencia é isto. Acreditou no poder. Acreditou no poder. É un título oficial, é un... Sí. Isto a min deu-me unha escola oficial, deu-me unha universidade. É como un nova persoa masa. Compárase cas outras. Eu teño isto, ti tes isto. A persoa noble, a persoa excelente, non se compara cas outras. E aquí voume incluir eu, nun autorrecoñecemento. Eu, a miña excelencia, non a comparo cas outras persoas. A miña excelencia sí que é un ideal de como debe ser unha persoa en sociedade, de como debe ser unha cidadá. E a miña loita interna comigo por ser esa persoa. Esa persoa que ten valores, coñece cales son os límites morais e cales son eses valores ideais, esfórzome por vivir de acordo con eles. Ademais, coa sorte de vivir uns tempos, así como onte falaba da mala sorte dos tempos,
uns tempos nos que todas as persoas temos acceso á educación básica e acceso a lecturas. Eu podo, ou lin, moita máis filosofía que moitas persoas, por exemplo, que teñen unha carreira universitaria, que non sexa que non estea relacionada coa filosofía, que non sei cal é esa carreira, eu creo que todas deberían estar, pero enténdase. Tiven isto e eu non precisei nin nacer nunha familia rica que tivese unha biblioteca, non precisei ir á universidade e non precisei nin moverme en ambientes académicos. Eu puiden adicarme aí ao capitalismo puro e duro e ter acceso á formación, á autoformación. Logo, eu son unha gran defensora da autoformación, esa que ti faz fora do que o poder di. Paréceme que en tempos donde, como os meus, non? Onde o acceso ao académico estaba aí para todas nós, había becas, eran bons tempos, isto é o do poder. E paréceme que o complemento ideal é estar aquí lendo e autoformándote fora da estructura de poder. Vale, pois eu nací nuns tempos nos que isto era posible. Se eu me adiquei, por exemplo, nos departamentos comerciais ao capitalismo, non? Puro e duro, e o corazón da empresa, da compañía, é o departamento comercial. Si, eu teño plantexado así nas compañías. Facturación acredita, pero esta xente que está todo o tempo traballando, colocando os produtos na web, todo isto, esta é a xente que de verdade mete o carto á empresa. Este é o departamento central. As compañías saben ben tamén, pois eu podía traballar aí e ao mesmo tempo formarme, autoformarme para cuestionar o meu propio traballo. Logo, a miña ética na hora de exercer o meu traballo. Eu creo que se entende. E Ortega y Gasset, case como calquera filósofo, non deixouno como advertencia. Se isto pasa, pode ser terrible. Que a excelencia, o pensamento crítico e as persoas nobles sexan ridiculizadas pola sociedade e admiremos aquela persoa masa que non se diferencia realmente das outras persoas, que viven a comparación, que sexa o noso referente para compararnos e camiñar cara aí, que é moi pro sistema, é moi en favor do sistema, dicir, iso, compárome para chegar a iso, e aí chégase con todo o do sistema. Que necesito? Necesito formarme máis dentro do que o poder me di que é o correcto, producir máis, ser unha persoa máis productiva para o sistema, e necesito tamén consumir máis. Unha casa máis grande, un coche mellor, máis roupa, máis viaxes, máis experiencias, scroll infinito de experiencias, e chega á rede para subir aí, amosarllas ao mundo e compararme co resto de persoas masa que non se diferencian de min. E agora ti foches a México e veño eu e dígoche, mira, eu fun ao Amazonas e somos esa masa que se compara. Eu non. Eu non me comparo con ninguén. Persigo ser
ese ideal de ser humano e de cidadá que eu creo que debemos ser. E isto lévame moitas veces a descolgarme do sistema e aí ven outra peaxe. Pagas unha peaxe social. Porque ao mellor, precisamente, para non bater cos meus límites morais, teño que renunciar a aquilo que o poder e o sistema si din que é valioso. E no traballo é moi evidente. E se traballas no corazón da empresa, que é o que bombea sangue o sistema capitalista, porque é iso, o departamento comercial é iso, esteas no marketing digital, esteas na campaña que se colocará directamente na rúa ou que se colocará directamente en redes sociais, dá igual, ti és unha peza bombeando pro sistema capitalista. Só vives unha vez. E podería dicir, pois mira, sinto, pero eu o mundo non o vou mudar e vou mirar por min. E voume colocar aí e vou facer o que sexa. Así tamén pasa, por exemplo, co amor, cos afectos. Eu podo dicir só vivo unha vez e quero que todas estas persoas me sirvan a veces de capital simbólico, que portas me abren e que estatus me dan a min, a xente que me rodea, ou podo elexir persoas que son significativas humanamente, sen ter en conta ese capital simbólico que elas teñan que parece que mo transfiren a min, non? Non me interesa. Non me interesa. Nunca vou ver as persoas como onde me coloca esta persoa, que portas me abre esta persoa. Eu non. Eu gústame coincidir. No traballo, eu tamén estiven aí. A prospección, case como a prospección social, para acabar facendo negocios. De empresa a empresa, de conseguir un cliente moi significativo, unha grande conta, e daquela colocaste en sociedade facendo unha performance. A vida é moi performance, non superficial. É puro cinismo. E eu non quero ser cínica, non me sinto capaz de ser cínica.